A praia do Castelo de Muros vende a cerirse á Rede Galega de Praias en Fume da Xunta de Galicia, constituídas xa por un total de 141 areais pertencentes a 64 municipios. Nestas praias convidas aos usuarios a non fumar. Varias sinais indican xa na praia Muradá do Castelo a condición de praias en fume. A rede de praias en fume parte da premisa da Consellería de Sanidade, que as sabendas de que o consumo de tabaco é a primeira causa de morbilidade e mortalidade evitable, plantexa que non fumar na praia é un paso máis para conseguir unha sociedade sen tabaco para todos e entre todos. O Programa Galego de Promoción dunha Vida sen Tabaco da Dirección Xeral de Saúde Pública recolle esta iniciativa co fin de estendela por todo o litoral galego, creando a Rede Galega de Praias en Fume. Os obxectivos son promover unha vida sen tabaco, desnormalizar o consumo do tabaco na sociedade, reforzar o papel modélico positivo dos pais e nais e promover praias que respeten e coiden o medio ambiente. Muros únese por primeira vez a esta iniciativa. É hora mesmo de señalizar precisamente pois a praia do Castelo, que é a praia urbana do casco de Muros, é unha praia na que hai moitos nenos, e por iso consideramos, importante empezar por aí, porque é a praia que queda, digamos, máis a man para a xente que se move con nenos pequenos aquí no casco e é unha das que incorporamos á rede de praias en fume da Xunta. As praias en fume invitan a absterse de fumar aos usuarios do areal, coa excepción de espazos ao aire libre que se atopan nos locais de hostalería de cada un deles. Non existe vigilancia nin sanción para o incumprimento. É unha elección voluntaria persoal seleccionar unha praia sen fume como lugar de ocio e, polo tanto, o seu cumprimento é unha responsabilidade persoal, conseguindo así a participación activa da sociedade. Desta maneira evítase que os menores respiren o fume do tabaco e aprendan bons hábitos de saúde. Ao tempo que se resolve un problema medioambiental, dado que as cabichas tardan 10 anos en degradarse no mar, máis tempo se acumulan na area, e levan a pegada dos miles de componentes químicos que conteñen, como nicotina ou alcatrán, tamén tóxicos para a vida mariña. É importante, por unha cuestión medioambiental, que eu creo que en calquera sitio te vas á praia e ves un montón de colillas, que a verdad dá bastante noxo velas, ademais teñen un reciclaxe complicado, un período de tempo no que se desfán bastante longo. É importante, porque, unha praia infantil, digamos, que hai moitos rapaces, moitos usuarios pequenos, e convinte que eles tamén se vayan habituando a non ver a xente fumando na praia, que eu creo que é unha cousa que debe fomentarse. A Rede Galega de Praias en Fume, cada vez máis extensa na actualidade, está constituída por un total de 141 praias pertencentes a 64 municipios, polo que a poboación destes lugares poderá elixir desfrutar do seu tempo de ocio lonxe do fume do tabaco. A rede iniciou a súa andaina en 2016 con 26 areais de 19 concellos, partindo dunha iniciativa do Concello de Baiona. Galicia é pioneira a nivel nacional con esta iniciativa e varias comunidades autónomas planifican seguir esta medida. O obxectivo da Consellería da Sanidade é conseguir que nos vindeiros anos todas as praias galegas formen parte da rede. Na actualidade son xa 10 os concellos coa acreditación de ouro por teren todas as praias dentro da rede, entre os que están Rianxo e Noia.